Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía María se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Un home pode ser un home, pero cada ser humano é sempre fillo dun home e dunha muller. E seguramente por iso resulta un ser tan complexo e delicado. O segredo está en garantir para cada quen unha vida plena e satisfactoria. Isto fai preciso que saibamos construir, doa a doa, unha sociedade aberta e plural na que os sentimentos máis profundos e as pulsións máis íntimas de cada home e de cada muller poidan vivirse e expresarse con toda honestidade, con ledicia, con liberdade e con dignidade. Trátase, en definitiva, de sermos recoñecidos como o que realmente somos, fillos dun home e dunha muller. Pois mira, sabes o que decían? Decían, mira, aquel é maricas. Decíame unha abuela, mira, que é homosexual un neto, dice, mira, eches unha muller, pon ali as súas cousiñas, pon ali tal, coñe uns zapatiños, ai, coño, pero esta é muller, que non é home, non? É homosexual. Un home tiña que ser valiente, tiña que ser macho, tiña que ser forte, tiña que ser dono da situación e tiña que mandar. Unha persona feble, de condición máis ou menos canexa, pois non era unha persona respetada. É curioso, pero hasta aí chegaba... Tiñas que ter fortes músculos, facer grandes proezas físicas, para ter unha imaxe de recoñecemento. Pois os homens afeminados se vían así, víanse moi ridículos e case los insultaban. Porque os falangistas, claro, eles tiñan como unha das normas a de ser moi viriles, machos. Entón, claro, eso repugnáballes. E outro profesor que tamén daba clases, tamén eu dicía, porque tiña 4 ou 5 fillos, e como lle axudaba en casa a muller, pois, dicía, mira, ese é un maricas. Nos descendíamos de Don Pelayo, Isabel a Católica, tantas cousas. Entonces a raza impoñía ser heroico, forte, duro. Eso da homosexualidade non había nada, non había ou estaba oculto. Eu recordo que daquela non había mariconismo por ningún lado. A homosexualidade era entre varóns, entre homes. E de aí ven o nome. Tamén non incluían as lesbianas, non as incluían, porque eso, as lesbianas ou era unha cousa, un fenómeno que existía pouco, ou era moi íntimo. Sabíase menos de mulleres. Decíase que eran máis homes que mulleres. E ao mellor, daquela non se falaba das mulleres. As mulleres chamabanlle marimachos. Moitas mulleres, sí. Eu conocín algunhas, sí. Unha que se casou tampouco non tiña familia, pero era porque era así, non era. E máis casouse. Era un tabú. Máxime, coa alta religiosidade que había e con aquela obligación tan grande de confesarse. É que non se decía, non se sabía quen era homosexual. Sabríase como run, non como... Nadie se definía como homosexual. Pero aquelas persoas que éramos algo amigas de ler e así un pouco máis sociales, íbamos nos dando de conta. Pero non lle encontrábamos moito xeito, nin víamos como ese podía ser. Doa, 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 doa,
homosexual era un homosexual, un maricón, un invertido, o cual quería decir que os homosexuais que había, como hai hoxe, porque a homosexualidade é unha inclinación, unha pulsión natural sobre o sexo e sobre a práctica do sexo e do afecto. Eu, Santiago, conocí solamente a tres homosexuales, tres maricós. Que un deles a xente tomaba con moito humor, porque ademais iba vestido, podía levar un pantalón blanco, zapato blanco, calcetis amarillos, unha camisa amarillo, un pañuelo e a xente de bolso, e iba polo pueblo arriba circulando, polas huérfanas, e a xente, claro, quedaba mirando para el. Un era médico, outro tiña un comercio, sin dicir que comercio nin tampouco o nombre do paisano, e o outro era un gran señorón que paraba no de Compostela. Para uns era un pecado nefando, para outros era un vicio terrible, vergonzoso, para outros era un pecado, un delito, e para a maioría da xente eran as tres cousas. Porque eu vin homosexuales que había costaba traballo sin saber se eran mulleres ou non, e de feito moitos daban o pego, pero estos iban, era un corpo deforme, gordo, deformado e tal, e cando a xente miraba para el, o tío parábase e dicía: "Que pasa, señor, é que nunca veo un maricón en tenicolor?" Yo recuerdo en el ejército que llegaba algún homosexual y lo primero que hacía el capitán era llamarle aparte y decirle: "Mira, fuera puedes hacer lo que te dé la gana, pero aquí no quiero ni que sepan de que eres homosexual, si no te lo vas a pasar muy mal". Si había un gai, todo o mundo sabía que era gai. E andaba medio fuxido. Eu me acordo de un que decían que era homosexual un preso. E o denunciaron. Viñeron de Madrid a facerlle o asunto. A homosexualidade, polo tanto, se vivía como unha traxedia para o propio homosexual, que se ocultaba como unha rata na sociedade, e se vivía como unha traxedia para os familiares e para os conocidos. Es que, mire, le acusan de que cuando pone una inyección le da golpes en el trasero a los que les va a poner la inyección, que les da unos golpes, les toca y tal. Dijo: "Hombre, muy bien hecho, porque es como se pueden poner las inyecciones mejor. Se relajan los glúteos y es cuando se pincha. O sea que eso está muy bien. Técnicamente es lo que tienen que hacer". Y los tíos ahí quedaron sorprendidos. Y eso fue por lo que le denunciaban por eso. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, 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 doa. Eran obxeto de burla, eran obxeto de persecución e ademais era un delito a práctica homosexual e iban á cárcel en virtud da lei, que así o decía. Compramos cada un o Código Penal. Di un: "Oh, fijaros lo que pone aquí, artículo 430. Y pone: "El que abusare deshonestamente de persona del mismo o de distinto género será castigado no sé qué". Fijaros, del mismo género. Era unha cousa excepcional. Si se collía un homosexual nunhas prácticas que non foran as convenientes, metíaselle na cárcel e condenábase. Pero é que iso pasaba en Inglaterra. Oscar Wilde, ou Wilde, estuvo no cárcere por homosexual. A lei de vagos e maleantes se aplicaba aos homosexuais, sin máis. Si se llegaba a convicción de que un señor era gai, botábano do escalafón. A conducta sexual foi moi reprimida, pero como consecuencia da sempre eterna tutela da Igrexa Católica. Claro, era considerado delito e máis pecado. Pero había moitas cousas para nós que eran o que non era delito era pecado, e ás veces as dúas cousas xuntas, delito e pecado. Iso quere decir que se ibas ao inferno.
lembro o caso de un home casado con fillos que o pasaba moi mal. E que incluso tiña que fazer esforzos enormes para, cando realizaba o acto sexual con a muller, non pensar que o estaba facendo con un home. A propaganda de que eran xente anómala, xente perversa, xente que había ido por eses derroteiros por gusto, e non por unha configuración da súa personalidade, porque é genético. O tema non ten nada que ver con a decisión libre de optar por unha sexualidade ou por outra. E moitos deles son, ás veces, grandes artistas porque teñen unha sensibilidade especial tanto para a música como para a pintura como para outro tipo de arte. Ese era un artista fenomenal, se llamaba Mirko, y salía vestido de mujer, y actuaba en un café de artistas que había en la calle Real, que le llamaban Café Méndez Núñez. De feito, cando empezaron a darlle un pouco de libertad, xa se veu que a xente empezou a salir a declararse como era, pero así, a montón. Y luego había otro en la calle La Galera que le llamaban el Michigán. Y estos salían vestidos de mujer, pero cantaban y tocaban las castañuelas como si fueran mujeres. Y tenía muchísimo éxito, Pues si se casan, pues si están respetuosos nunha casa, están tranquilos, mellor que anden por aí, como antes que lle tiraban pedras, se pegabanlle palizas. Esa é unha cousa que é da naturaleza que Dios dá, pois hai que aguantar e respetar.